Ola, boas a todos, benvidos unha vez máis a este curso de actualización de ferramentas tecnolóxicas para docentes. Imos a explicar moi brevemente como podemos activar os diferentes sistemas de matriculación para que o alumnado participe nos nosos cursos. Básicamente, vamos a utilizar dúas opcións, unha na que o profesor é o protagonista e que matricula ao alumnado, e outra de automatriculación na que o alumnado, mediante unha clave, poderá acceder directamente a matricularse nos cursos. Para iso temos que ir ao cadro de administración. Lembrade que este cadro, de non aparecer, podémolo engadir a través de engadir un bloque. Para aqueles que non engadirades este bloque de administración, non vos preocupar. Aquí no título, no encabezamento do curso, tedes a barra de ferramentas. Se premedes nela e dades a máis, veredes como os pon os diferentes elementos da administración. Aquí temos editar configuración, desactivar, importar, copia de seguridade, e en usuarios teríamos tamén usuarios matriculados, tipos de matriculación, métodos de matriculación, como vedes. Por lo tanto, poderíamos usar esta opción, ou, se tedes activado o bloque de administración, se engadichedes este bloque, pois iríamos a usuarios, e unha vez en usuarios, métodos de matriculación. Desa maneira aí poderemos decidir, pois, que tipo de matriculación vamos a utilizar. Para iso temos que asegurarnos de que está activado. Vedes os dous, matriculacións manuais e automatriculación. Por defecto, automatriculación ben desactivado. En matriculacións manuais pulsaríamos en matricular usuarios e simplemente teríamos que buscar o alumno en cuestión. Aí teríamos, engadiríamolo, e de non querer, pois neste caso, facelo directamente nós, iríamos á seguinte opción, que é a de, neste caso, o sistema de automatriculación. Que ventaxa ten? Que o alumnado ten autonomía para poder levar a cabo ese proceso. Por lo tanto, cadro de administración, lembrade, usuarios, métodos de matriculación e automatriculación. Como vedes que o temos activado, lle daríamos a editar. Aquí decidimos, por exemplo, pois a chave de matriculación, neste caso. Si queremos, por exemplo, si facemos xa un agrupamentos, unha distribución por grupos e agrupamentos para os nosos cursos, é dicir, para que diferentes cursos, imaginamos primeiros A, primeiros A, B, no curso de Xeografía e Historia, pois podemos utilizar chaves de matriculación de grupo, de maneira que cada uno vai directamente a matricularse no seu grupo. Por outro lado, pois podemos modificar as datas de comezo do curso, ou incluso pois decir unha mensaxe de benvida personalizada. Benvidos ao curso de aula virtual de Xeografía e Historia. Cargaríamos cambios e agora sería o turno de que nos alumnados se automatriculase. Vamos a facer unha proba. Accedemos ao aula virtual. Xa entramos como alumnos e imos a buscar, o alumno virá a buscar o curso, neste caso, pois, actualización de ferramentas tecnolóxicas para docentes. E aquí temos automatriculación estudante. Chave de matriculación, a clave que lle déramos. E xa vedes como o alumno xa está dentro. Se agora, por exemplo, para comprobarlo aquí, actualizamos, e vedes como xa en automatriculación aparece o alumno que se acaba de matricular. Desa maneira poderíamos pois cotexar todos os alumnos matriculados. Podemos ver aquí. E unha vez temos os nosos usuarios, pois o alumno podería xa traballar perfectamente no curso correspondente. Nada máis, isto é todo, e vémonos no seguinte editorial.
Un saludo.